Boiro acolle esta fin de semana unha das carreiras máis vistosas do calendario deportivo estival. O feito de ser nocturna aporta un valor engadido ao xa de por sí fermoso percorrido, con saída dende a Rúa Peonil para encarar posteriormente o paseo marítimo ata Escarabote. Xa é un clásico das carreiras dentro do calendario anual, unha carreira moi esperada, moi bonita, xa polo seu detalle de ser nocturna e polo percorrido, non? Porque amosa un pouquiño varias rúas e varios encantos que temos en Boiro, como pode ser a Rúa Peonil, como pode ser o paseo marítimo, co cal é unha carreira moi bonita de ver e sobre todo de participar. A partir das 9:30 tomarán a saída as categorías infantís con distancias de entre 100 e 1500 metros. A absoluta cun percorrido de 8 km dará comezo ás 11 da noite. Nos vamos a recorrer casi toda a periferia de Boiro, salindo polo Paseo Marítimo, a Avenida Barraña, chegamos hasta cerca de, cerca non, a Escarabote, vimos de volta todo dende o monolito de Escarabote hasta aquí, hasta a Rúa Espadañal, entramos xa de novo na Rúa Peonil e Cameta, como en todas as categorías, tamén volvemos a ter detrás do Concello. Dende o Concello quixeron agradecer a implicación da Asociación Barbantia Roda neste evento e destacaron unha vez máis a aposta do goberno local polo deporte. É unha carreira importante porque a través do deporte, non? Pois de rapaces que oscilan de categorías de entre 4 anos e 17 anos, pois estamos creando unha escola de formación, xa o digo sempre, de valores e de ocio e disfrute, pero ocio e disfrute non só para os particulares, para Barbantia Roda, que traballa non só para Barbantia Roda, que traballa para todo Boiro e para a comarca, ou para Gales a Rianxeira, que traballa para Boiro e a comarca, e para o Concello de Boiro, que traballa para Boiro e para a comarca. A multitude de eventos deportivos que acolle o municipio supón un importante factor de atracción turística durante todo o ano.